Moi boas tardes. Non vos fixedes pa aquí, non son o presidente da Diputación, pero tuvo a honra de deixarme, neste caso, presidir aquí en Tui, pois este acto. Quero darlle a benvida, como non, a alcaldesa de Tomiño e os alcaldes da Guarda e do Rosal, e tamén o de Olla que está... que xa chegou. Quen decía que chegaba tarde? E, por suposto, o presidente da Diputación Provincial, que, bueno, pois, de alguma maneira é o que nos vai a facer, pois, chegar a todos, a toda a comarca, pois, este plan repoblar, que así se chama, e que máis tarde, pois, de alguma maneira, Amancio Varela, que está aquí á miña dereita, pois, nos explicará. Pero evidentemente asistimos hoxe a un acto de gran trascendencia social, que seguramente non atinamos a valorar suficientemente desde o seu xusto término. As novas tecnoloxías son imprescindibles nos tempos que vivimos, está moi claro, pero tamén é certo que temos que tratar de pagar o menos posible e acadar as mellores prestacións. Esperamos conquerir con este proxecto que a nosa comarca, e creo que ademais toda a provincia de Pontevedra, poida ter satisfactoriamente este servizo. Pero eu quero aquí, con respecto a Tui, e teño que dicilo públicamente, agradecerlle moito a Comunidade de Montes de Areas. A Comunidade de Montes de Areas vai a facer posible que Tui poida ter este servicio. Nós temos que colocar nun punto determinado unha torre de máis menos 30 metros de altura, necesitamos un espazo, e nese sentido teño que agradecerlle a colaboración da Comunidade de Montes e Mancomún da Parroquia de Areas. E quero aos veciños de Areas que aquí están, me parece que o presidente da Comunidade de Montes non está, pero si está membros en todo caso da Comunidade de Montes, e tamén está o pedáneo, o meu agradecemento da Corporación Municipal, de toda a Corporación Municipal, e tamén de todas e de todos os tudenses, porque gracias a eles vamos a poder non só ter este servicio, sino aproveitaremos esa torre para que algúns dos nosos barrios poidan tamén aproveitar de ver a TDT. Aproveitaremos a torre para colocar os equipos que temos en propiedade xa para poder dar este outro servicio que é o da TDT. Sin el, sin a colaboración da Comunidade de Montes, non sería posible. Ben, eu non vou a falar, primeiro porque non son un técnico nesta materia, segundo porque despois igual aquí Amancio, que o que de verdade nos pode aclarar moitas dúbidas que poidamos ter, ou tamén de alguma maneira decirnos como vai ser o funcionamento desto, igual non ten que decirse, eu digo todo. Entón, pois bueno, neste momento dou-vos as gracias unha vez máis a todas e a todos por estar aquí, e de alguma maneira indica a nosa preocupación por as novas tecnoloxías, e por suposto agradecer tamén ás compañeras e compañeros de corporación que aquí están con nós. E me parece que lle cedo a palabra neste caso ao presidente da Diputación Provincial, don Rafael Louzán, que, bueno, presidente, moitas gracias por estar aquí, por facer esta presentación, e tamén, indudablemente, por, unha vez máis, escoller Tui para levar a cabo. En nome de toda a corporación, por isto e por outros motivos, pois moitas gracias, señor presidente, por ter a Tui sempre presente para as boas cousas. Para